Saúdos, señoras e señores, desde esta vila de Quiroga, escenario do encontro infantil e certame celtibérico de bandas de gaitas que ten lugar co gallo da Feira do Viño de Quiroga, que este ano chegou a súa 34ª edición e, como saben, é o evento de maior relevancia destas terras do Val de Quiroga e da Ribeira Sacra, deste concello de 23 parroquias e paisaxes de grande valor ecolóxico, cos seus altos cumios, fermosos vales, carballeiras, bosques e pradeiras, onde medran cortizas e aciñeiras, castaños, faias e vidueiros e un sinnúmero de especies vexetais. Esta primeira edición do Encontro Infantil e Certame Celtibérico de Bandas de Gaitas vai desenvolverse a partir de hoxe entre este concello lucense de Quiroga e os ourensáns de Manzaneda e de Rivadavia. No programa que van ver a continuación, na transmisión que van ver a continuación, van participar unha dúcia de formacións que veñen de Quiroga, de Monforte, Chantada, Lugo, Ourense, Vilariño de Conso, A Estrada e Ponferrada. En total, cerca de medio milleiro de músicos. E ao frente de todo, o fundador deste movemento das bandas de gaitas de Galicia, o mestre Xosé Luís Foxo, para o que lles pido un forte aplauso para empezar o programa. Que obxectivo ten, mestre, esta nova xeira que empezan as bandas de gaitas en Galicia? Pois o obxectivo fundamental é crear un sistema educativo orientado especialmente para os nenos que é a base da sociedade. Queremos adicarlle esta nova etapa de tal maneira que estes instructores van a axudarlles con informes positivos como se fora un cole, para que sepan tocar e para que sepan comportarse. Esa é a idea deste novo evento que comenzamos hoxe na Feira do Viño de Quiroga. Cando un repasa o regulamento que vai rexer estas certames, atopa algo moi fermoso, e é que os nenos non van suspender, non lles van poñer suspenso nunca. É dicir, os nenos participan, pero non concursan. Sí, iso é unha nova fórmula que diseñamos de tal maneira que os nenos van recibir uns informes como se fora no cole. E ao final do curso, en Manzaneda, o 31 de xullo, van recibir tamén o seu premio de alguna maneira. Ainda que hoxe non compitan, sí que compiten co seu progreso. Moi ben, mestre, pois grazas. Empeza xa este certame na vila de Quiroga coa participación da banda Fuentes Nuevas de Ponferrada, León.
a banda de gaitas Fuentes Nuevas de Ponferrada, en León. E agora chega desde Ourense unha banda integrada únicamente por gaiteiras. Leva, ademais, un nome moi internacional. Ladies Ben. Con esta actuación, a da banda a da Ladies Band de Ourense remata esta primeira parte deste primeiro certame celtibérico de bandas de gaitas que estamos a celebrar na vila de Quiroga e pasamos ao grao infantil. A primeira banda que se presenta neste grao infantil ven de Lugo e chamase De Bandoira Kids. Thank you.
Esta foi a actuación de De Bandoira Kids, esta banda de gaitas infantil de Lugo. E agora imos situarnos un pouco lonxe destas terras do Val de Quiroga, porque hai dúas horas ou algo máis eles saían dalá das terras de Tabairós da Estrada, da vila pontevedresa da Estrada, para despois de dúas horas de autocar participar hoxe aquí neste Festival de Quiroga. Miñas donas, meus señores, con todos vostedes, a banda de gaitas e baile Barbude da Estrada. Foi a actuación da banda de gaitas e baile de Barbude do Concello Pontevedrés da Estrada. Antes de presentar a seguinte banda, queremos lembrarlles que están asistindo a este certame celtibérico de gaitas na vila de Quiroga, a carón do señor alcalde, don Julio Álvarez Núñez, un representante do goberno galego, o señor conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, don Román Rodríguez, que está aquí entre o público nas primeiras filas. Un aplauso para él, para as autoridades e representacións. E agora ímonos a Ourense porque vai a actuar a banda do preparatorio, do curso preparatorio da Real Banda de Ourense. Este é o viveiro onde se forman os que despois serán grandes concertistas de gaita polo mundo adiante. E teñen un mestre que se presentou a algúns concursos como gaiteiro solista e gañou no sempre todos. Dirixe esta banda do preparatorio de Ourense o xove mestre Marco Foxo. Thank you.
Foi a actuación da banda infantil do curso preparatorio da Real Banda de Ourense. E agora xa, para pechar esta parte infantil do certame celtibérico de bandas de gaitas que estamos vivindo na vila lucense de Quiroga, escoitaremos unha banda de aquí, da casa. A banda Concello de Quiroga. Primeiro encontro infantil e certame celtibérico de bandas de gaitas en Quiroga. Un certame que vai continuar nos próximos meses en Rivadavia e en Cabeza de Manzaneda. Temos entre o xurado, que dentro duns instantes vai empezar a calificar, porque ata aquí o certame foi expositivo, foi só interpretativo, pero non se prestou a que o xurado puxera notas. Xa dicíamos ao principio na conversa co mestre Foxo que os nenos non se lle suspende, senón que se lles anima a continuar para ser o día de mañá uns grandes gaiteiros, pero temos no xurado dúas personalidades do mundo da gaita. En primeiro lugar, un músico, un gaiteiro coñecido no mundo de grande prestixio que non necesita presentación, Óscar Ibáñez de Pontevedra. Óscar, por favor. E tamén de Pontevedra, no seu caso, desde a cidade primeira en poboación de Galicia, desde Vigo, chega noso director de Xarabal, que é unha banda que acaba de desfilar en Nova York recentemente con motivo do desfile do Día de San Patricio. Un aplauso para Marcos Campos. Óscar Ibáñez ten a responsabilidade de dar as notas neste certame de Quiroga de interpretación. É duro, é difícil calificar. Sí, a interpretación justamente, digamos, que é o apartado que máis se traballa en todos os gaiteiros, nas escolas tamén, o traballo máis arduo, no que se presta máis atención e máis tempo tamén de aprendizaxe e o que realmente se aprecia máis xunto coa afinación, que é o apartado que leva o compañeiro Marcos, que son as dúas partes máis importantes. Pero estamos vendo que estas escolas, donde hai moitos rapaces con idades curtas, estamos vendo que hai grandes avances, grandes progresos, e iso augura pois un futuro tamén importante e óptimo para a nosa gaita, non? Unha das cousas importantes no currículum de Óscar Ibáñez é o gran número de países onde tivo e ten alumnos de gaita. Dinos, por favor, en que países ti foches mestre de gaita? A ver, en Cuba, en Venezuela, en Brasil, na Argentina, sigue.
Bueno, eso foi unha experiencia a través da Secretaría Xeral de Emigración da Xunta de Galicia. Dende o ano 97 tuve a grande oportunidade de colaborar nun programa docente no que aínda así como... Pero dime países. Bueno, non prechas, algúns sempre fun fundamentalmente cara a América Latina, entonces bueno, hai Chile, Perú, Venezuela, Cuba, Argentina, Brasil, México, despois Estados Unidos, e aquí por Europa xa fixen algunha cousa en Suiza, dous cursos, recordo, en Londres e tamén en Barcelona, tamén por aquí, pero fundamentalmente sempre cara a América, non? Grazas a Óscar Ibáñez por este exemplo, polo mundo adiante. Marcos, ponte para aquí para estar mellor. Falábamos de que recentemente desfiláxedes pola quinta avenida de Nova York o día do St. Patrick Parade, a parada do desfile de San Patricio. Era a primeira vez que participaba unha banda da primeira cidade de Galicia, de Vigo. Como vos foi? Pois moi ben, a verdade foi un desfile longo, 2 horas e media casi desfilando, pero moi intenso e moi gratificante, xa que 2 millóns de persoas estaban véndonos ali en directo e despois moitísimas cadenas de televisión de todo o mundo estaban retransmitindo o desfile. Unha pregunta que che quero facer con toda a intención, o sea, non é que teña retranca, ten toda a retranca do mundo. Cando un afeito a escoitar que isto da gaita é unha cousa antiga, que é unha cousa así das aldeas e tal, e chega a primeira cidade do mundo, a Nova York, e ve tantos milleiros de gaiteiros de tantos países, que pensa? Que somos, que isto é máis importante do que nos parece? Penso que sí, aparte que penso que a gaita galega debe de estar entre esas masificacións de gaiteiros, porque tamén forma parte da cultura celta, que é o que eles potencian, non? E víxedes o que pasaba ali en Nova York cando tocáchedes God Bless America, Deus bendiga América, que facía a xente? Levaba a man o corazón? Pois sí, certamente os que estaban sentados levantábanse, botaban a man o corazón. E, bueno, despois tamén algo que resaltar moi emocionante foi cando pasamos por diante dos galegos que tiñan ali unha gran bandeira e nos aplaudían e nos berraban, pois foi moi gratificante, a verdade. Grazas, enhoraboa. A vosa mesa de xurado, dous membros do xurado deste certame celtibérico de gaitas de Quiroga que vai continuar xa coa presentación dunha banda constituída senior, a banda do Concello de Monforte de Lemos. Thank you.
actuación da banda de gaitas do Concello de Monforte de Lemos que dirixen os mestres Emilio e Fernando Estévez. E a seguir presentamos neste certame celtibérico de gaitas, de bandas de gaitas de Quiroga, a banda de gaitas municipal de Chantada que dirixe Juan Carlos López. Entramos na última parte deste certame celtibérico de bandas de gaitas coa actuación da banda de Bandoira de Lugo.
Foi a actuación da banda de gaitas de Bandoira de Lugo, dirixida polo mestre Carlos Lorenzo. E agora imos asistir á estrea mundial dunha nova peza para gaitas, neste caso é unha marcha dedicada a este concello de Quiroga, que se chama Queiruga Uz. O seu autor é o director da banda que vai actuar a continuación, o mestre Marco Foxo Aira. A ver, que é Queiruga Uz que vas a estrear agora? É unha marcha que compuñamos... Bueno, hai que dicir que tuve a axuda do meu pai, Xosé Luís Foxo. Compuñámola para dedicar ao pueblo de Quiroga, a vila. E, bueno, para estrear aquí, ter un pouco de... Non sei, un pequeno detalle co certame, con todo o que se relaciona a Cafeira do Viño. É unha peza dedicada a este concello de Quiroga, onde estamos asistindo a este primeiro certame de bandas de música, primeiro certame celtibérico. Actúa xa a Real Xuvenil, baixo a dirección de Marco Foxo, que aquí está xa no escenario. Recibímolos cun forte aplauso. E depois da actuación da banda Real Xuvenil, da Real Banda de Gaitas da Diputación de Ourense, remata xa este certame e tamén esta sección do grao primeiro de bandas coas interpretacións que vai ofrecernos a banda do Concello Ourensán de Vilariño de Conso. Thank you.
A actuación da banda de gaitas do Concello Ourensán de Vilariño de Conso, dirixida polo mestre Daniel García. E agora xa para rematar de verdade esta primeira edición do Certame Celtibérico de Bandas de Gaitas de Quiroga, un agasallo. A estrea, tamén para todos os públicos, porque non se coñece aínda absolutamente nada deste tema, a estrea da Pandeiretada de Quiroga, obra do mestre Foxo, aínda que baseada nunha cantiga recollida aquí nas terras de Quiroga. Mestre, como foi eso? Bueno, estou facendo un traballo de recolleita deses vellos cantares que mantuveron as montañas do Lor, digamos, arriba do Sil, o concello de Quiroga. O Lor, digo, para os da costa, é un río. Un río, sí, o río do Ouro, que baixa do Caurel. Entre os centos de cantigas que recollín, esta pandeiretada, díxoma Marujita de Sampaio, aquí da Ribeira de Quiroga. Entón, hoxe fixamos como unhas variacións e van a estrenar aquí as cantareiras da Real Banda de Gaitas con algúns gaiteiros tamén da Real. Pois aquí teñen vostedes a estrea da Pandeiretada de Quiroga polas cantareiras da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense.